Os nosos equipos de primeira división continúan coas probas de pretemporada. O Deportivo, acabamos de velo nesta canle, empatouse en goles ante Oviedo na estrea de Aubameyang. Na G2 ofrecimos o Celta Sporting de Xixón. Hugo González, a pase de Iago Aspas, marcou o único tanto do partido. Non hai tregua na loita contra o lume, máis de 88.000 evacuados e máis de 45.000 hectáreas arrasadas. Son as cifras que deixa xa o gran incendio de Madrid e Ávila. Nas últimas horas o Goberno ampliou a emerxencia nacional polos incendios a Toledo. En Manises, Valencia, morreu un home a causa das lapas. Para que siga atestiguando con acierto... Santiago celebrou a ofrenda ao apóstolo no Día Grande de Galicia. O presidente do Parlamento actuou como delegado rexio e pediu vontade de diálogo para afrontar os retos futuros. Tamén solicitou firmeza contra a corrupción, protección fronte aos incendios e unidade polo galego. Dos totalitarismos tería que... Saúdos, que tal? Boas noites. O Goberno amplía Toledo a emerxencia nacional que xa activara polos incendios forestais de Madrid e Ávila. Nestas dúas provincias, o lume obrigou a desaloxar ou confinar máis de 88.000 persoas. O último balance é dunhas 45.000 hectáreas afectadas. A situación é cada vez máis complexa. O Goberno suma Toledo a emerxencia nacional declarada en Ávila e na Comunidade de Madrid polos incendios forestais. O lume pasou dende a Serra Oeste madrileña á localidade toledana de Almorox por mor dun cambio na dirección do vento. Así as cousas, aínda que parecía que a fin de semana podía presentarse como unha ventá de oportunidade para facerlle fronte o lume que se espalla por esta zona, as cousas vanse poñendo cada vez máis complicadas. Que la situación sigue siendo compleja, que las previsiones que tenemos tanto de la EMET como también del CSIC, que nos está ayudando, y por supuesto también de expertos en incendios, es que vamos a tener unas horas complejas. A evolución das lapas nas últimas horas foi moi intensa, entre outras zonas no Val do Tietar, o que obrigou a desaloxar novas localidades, tamén na provincia de Toledo. A prioridade é salvar vidas. Y lo único que seguimos pidiendo como hasta el momento es comprensión y paciencia, algo que nos llena de emoción porque gracias a ello estamos superando esto. Os veciños que tiveron que abandonar as súas casas ou que permanecen pechados nelas contanse por milleiros. Nos han ido descolocando de un punto a otro punto hasta en donde han podido dejarnos, porque cada vez llegaba más... Pues un poco angustiosa, la verdad, porque no sabemos qué está pasando. No nos dejan volver al pueblo, no sabemos por qué, si será que todavía está el incendio, por el humo, no sabemos. A UME estableceu un mando unificado para loitar contra o lume. Trabajaremos como un sector único, tratando esta catástrofe, tratando este incendio como uno solo. Es la mejor forma de gestionar y de ganar tiempos. No operativo traballan centos de efectivos e medios estatais, autonómicos, locais e europeos. Na localidade valenciana de Manises faleceu un home no incendio declarado nun barranco. Hai outras 5 persoas hospitalizadas por inhalación de fume e queimaduras. O lume está xa estabilizado. No Val do Ixó, en Castelló, rexistráronse 6 feridos no incendio que poden ver nas imaxes e que obrigou a desaloxar varias localidades. No resto de España hai outras poboacións confinadas ou desaloxadas por focos de diversa intensidade nas provincias de Barcelona, Granada, León e Cáceres. Entre tanto, os incendios en Teruel, Córdoba, Guadalaxara e Huelva evolucionan favorablemente. En Francia tamén se enfrontan a unha vaga de lumes nunca vista, con 30 incendios activos. Van 98.000 hectáreas queimadas, un récord histórico, e hai preto de 200.000 evacuados. Nas últimas horas, 3 homes foron detidos no sur do país por cargos relacionados coa provocación de lumes. De volta a España, os incendios estiveron moi presentes nas pregarias da ofrenda ao apóstolo deste 25 de xullo, no que Santiago é o epicentro das celebracións. Os actos institucionais arrancaron pasadas as 10 da mañá da Praza do Obradoiro co tradicional pase de revista ás tropas do delegado rexio, que este ano foi o presidente do Parlamento de Galicia. Miguel Santalices saudou as autoridades encabezadas pola alcaldesa de Santiago, o presidente da Xunta Alfonso Rueda e o expresidente Alberto Núñez Feijóo. A apenas 5 meses de que abra a Porta Santa, Miguel Santalices comezou a súa invocación ao apóstolo pedíndolle que o ano que ven o Papa visite Santiago. Non renunciamos e pido para iso a túa intercesión a que tamén nos acompañe o Santo Padre nesta celebración
de valores humanistas. O delegado Rexio fixo referencias á actualidade política de España, defendendo un financiamento autonómico equilibrado e apelando á ética política. A desconfianza por mor dos que se deixan contaminar pola corrupción dana profundamente a nosa arquitectura constitucional. E dixo que é urxente que os que teñen responsabilidades políticas tendan pontes lonxe das divisións con referencia explícita ao pacto pola lingua. Galegos e galegas temos agora a mellor oportunidade para darnos exemplo de concordia e de unidade cun pacto que nos comprometa a todos ca nosa lingua. Na súa resposta homilía, o arcebispo de Santiago tamén pediu pola cultura do encontro. Que saibamos construir unha sociedade na que ninguén sexa descartado, na que as diferenzas non nos convertan en inimigos, na que a liberdade de conciencia e a liberdade religiosa sexan respectadas, na que cuidemos especialmente os máis pequenos e vulnerables. O botafumeiro e o himno O Apóstolo puxéronlle o broche á cerimonia. Esta tarde a Igrexa de San Domingos de Bonaval acolleu a homenaxe que cada ano se lle fai a escritora Rosalía de Castro con motivo do Día de Galicia. Celebrouse unha misa solemne e unha ofrenda floral na súa tumba. No acto participaron, entre outras autoridades, os conselleiros de Cultura, José López Campos, e o de Educación, Román Rodríguez, a alcaldesa de Santiago, Goretti San Martín, e outros representantes da política e da cultura. Bueno, un aplauso a todos aí, estamos no día aí. O presidente Alfonso Rueda publicou hoxe un artigo titulado Nós ao noso. Nel repasa algúns dos cambios conseguidos no país grazas á democracia e á autonomía. Asegura que para construir o futuro son precisas mentes abertas e actitudes proactivas para superar a tentación do non. Engade que Galicia demostra con feitos que se pode gobernar con mesura e con sentido común e ratifica o seu compromiso coa nosa cultura e coa nosa lingua. Hoxe celebramos tamén o orgullo dunha Galicia que acolle a quen chega, que é aberta e dialogante, pero tamén inconformista e moi ambiciosa. Unha Galicia que medra e que progresa, e que o fai da man de todos, nunca por riba, pero tampouco por debaixo de ninguén. En definitiva, hoxe celebramos a Galicia e, sobre todo, festexamos a imensísima sorte que temos de ser galegos e galegas. Conmemora o Día de Galicia reivindicando o camiño do sí. Nun vídeo nas súas redes sociais, os populares poñen en valor o seu modelo de xestión fronte ao non permanente no que están os seus rivais políticos. Pero non dou chegado. Busca os sinais. Estes sí que son bons camiños. O que se perden? E o BNG volveu saír ás rúas compostelás para conmemorar o Día da Patria Galega. Ana Pontón reclamou máis soberanía para que Galicia poida construir un futuro mellor. Como cada 25 de xullo, o BNG chamou a percorrer as rúas de Santiago para celebrar o Día da Patria Galega cunha proclama principal, reclamar máis soberanía. Os nacionalistas galegos ven a Galicia como unha nación valente, froito de séculos de historia, que aspira a construir un futuro mellor, o que en palabras de Ana Pontón pasa pola defensa da sanidade e a educación pública, o feminismo ou a lingua. Ese futuro mellor escríbese cando defendemos a sanidade pública, a educación pública, cando defendemos a nosa lingua, cando defendemos os dereitos das mulleres porque creemos nun futuro feminista. En declaracións aos medios antes de iniciar a marcha dende Alameda Compostelá, Pontón reivindicou o orgullo de ser galegos nun día moi especial. É, polo tanto, un día para mostrarlle ao mundo o orgullo de ser galegos e galegas e é un día de celebración, de unión de toda a xente deste país que estamos reclamando un futuro mellor. Reivindicamos a unha nación que é unha nación valente, unha nación chea de xente digna, unha nación chea de xente loitadora que pelexa cada día polo seu futuro. A líder nacionalista erixe o seu partido como a única esperanza para construir ese futuro. A manifestación rematou na Praza da Quintana cun acto político do BNG no que interveu Pontón e o secretario xeral de Galiza Nova. E os socialistas galegos celebraron este día na localidade natal de Castelao, en Rianxo. Este ano quixeron vincular este acto aos galegos no exterior. Gómez Besteiro fixo a súa intervención dende o Centro Galego de Buenos Aires. Dende ali reivindicou o papel da diáspora como gardadores da nosa cultura e da nosa memoria. Por iso, asegura que os socialistas galegos non aceptarán nin un só paso atrás na Lei de Memoria Democrática que garante que fillos e netos de migrantes obteñan a nacionalidade española. Para iso, Galiza capacidade.
E non quitamos a ollada un mes despois da situación en Venezuela, que seguen buscando alí desaparecidos entre os cascallos. Hai máis de 40.000 os danificados están a arriscar a súa vida para recuperar todo o que poidan. Rosa Conde. E outra desas imaxes que seguimos vendo na Guaira un mes despois é a de edificios que non caeron por completo, pero que sí que van ser demolidos. E a pesar de todos os riscos, moitos veciños seguen intentando rescatar as súas pertenencias. Luís consegueu este colchón, Paco mostrábame estes cadros, estes mobles, e unha imaxe poderosa que resume o sufrimento. Unha neveira en medio de todos estes escollos, porque cóntanme eles que cando non tes nada, algo parece todo. Grazas, Rosa. Por certo, de volta a Galicia, que a Xunta acaba de activar a alerta vermella no interior de Pontevedra por un episodio de calor que viviremos sobre todo a partir do luns, cando van subir sobre todo moito os termómetros. Ben, hoxe foi unha tarde solleira na capital galega con unha temperatura que estivo por riba dos 20 graus e iso lóxicamente axudou a que as ruas sexan un fervedoiro neste día de Galicia. Xavier Santos. Pois sí, aquí na Alameda de Santiago estamos rodeados de xente, toda a xente durante a tarde tamén paseou por aquí e agora hai unha ampla oferta musical. Desde as 9 na Praza da Quintana está as xornadas de folclore galego. Agora ás 10 no Paseo da Alameda comeza un concerto de Tania Beiras e os Cumbia Pop e en paralelo tamén no Campus Sur o Festival 2026. Ademais, durante todas as noites, tanto hoxe como mañá, entre as 11 da noite e 1 da mañá, tedes a posibilidade tamén de ver a videoproxección de onte no Obradoiro. Será cada 15 minutos, como dicimos, entre as 11 e a 1. O Día Grande do Apóstolo arrincaba para moitos festeiros esta mañá no recinto feiral de Amio, con 370 cabalos á venda e de exposición. Apóstolo non é só misa e fogos artificiais e actividades festivas, isto é unha actividade lúdico-comercial que ten moita tradición e, por tanto, moito futuro, na miña opinión. Cara ao mediodía empezábanse a servir os primeiros pratos de polvo e churrasco, que tamén forman parte da tradición. Tanto esta como a Ascensión son moi boas feiras. Bueno, o día presta, entonces. Entre bochinches e atraccións foise alongando a tarde, encheuse a Carballeira de Santa Susana. Es la primera vez que vengo así el Día del Apóstol y bueno, está genial, hay mucho ambiente, ya hemos venido más temprano y ya se veía el ambiente y bueno, es una cosa que hay que celebrar, ¿no? Aguante Galicia. A ver se empeza a orquesta tamén, a disfrutar aí un pouco máis, a ver, como mañana é domingo, pois mira. Case donde o mellor o pasamos nos coches de choque, pode ser? Sí, porque montamos todos e pasámoslo ben todos. Desta hora, as xornadas de folclore galego reúnen na Quintana as agrupacións máis icónicas da cidade. A partir das 10, a música volve á Alameda e unha hora despois tamén se repiten as proxeccións de videomapping na Praza do Obradoiro. Son imaxes desta tarde porque os disfraces volveron tomar as rúas de Maceda. Esta tarde, sí, foi unha nova edición do Entroido Quente que xa cumpre 17 anos. O Rally do Humor puxo a proba a habilidade e as ganas de troula dos participantes e transformou a vila nunha festa marcada pola cor e a creatividade. Charangas, concertos e mesmo unha batalla de galos alongarán a celebración ata que o corpo aguante. Un Entroido, o segundo do ano, pensado para gozar do bo tempo e combater a morriña de festa máis ourensa que hai. Ben, imos agora cun festival nun espazo moi especial, o Sinsal Son no arquipélago de San Simón e San Antón. O seu cartel xa non é un segredo. Raquel Gandoi. De feito, o exclusivo festival Sinsal Son Estrella Galicia é precursor niso de gardar o segredo dos artistas que van tocar en cada un dos 4 escenarios dos 2 islotes ata que soa o primeiro acorde do concerto. E aínda así, o público nunca máis de 800 persoas agotou as entradas deste sábado, porque os que asisten aos festivaleiros do Sinsal confían no criterio de calidade da organización adestrado durante 24 anos. Esta tarde, e xa cae o segredo, actuaron artistas de vanguarda lonxe do comercial con carreiras musicais consolidadas como DJ galego Víctor Flores, o grupo vasco Merina Gris, que se estreou aquí en Galicia, ou as Gigi Girls.
Este ano a novidade é que este festival vai se ampliar ata a fin de semana que ven con actuacións en Vigo, en Oia e en Braga, en Portugal. Grazas, Raquel. E agora imos de festival en festival, do sur cara ao norte, porque na Coruña o Morriña Fest vai pola música ata ben entrada a madrugada. Hoxe actúan artistas, Xoel Rodríguez, dos máis agardados, non? Sí, é un deles é Jar Galiza, nado en Vigo, pero criado aquí na Coruña, que acaba de rematar hai escasos minutos a súa actuación neste Porto da Coruña, que permanece totalmente ateigado de xente. Máis de 40.000 persoas que durante estes 3 días van pasar por estas instalacións para gozar da sexta edición, que segundo os organizadores vai ser a máis exitosa e multitudinaria. Outro dos pratos fortes para hoxe precisamente é o portorriqueño Mike Towers, que se suma a outros artistas como Novelouro, John Pollón ou tamén Manuel Turizo. Artistas galegos, nacionais e internacionais que consolidan este festival como un referente en todo o norte do país. O vindeiro 12 de agosto o sol vai tomar un pequeno descanso. Pero que a noite se faiga de día, contando cousas que nunca diría. Pois hai unha sombra misteriosa que está a invadir algunhas praias galegas nos últimos días. Vémola na campaña da programación especial desta casa para gozar de eclipse do 12 de agosto. Pois hoxe conversaremos co embaixador desta cobertura especial. Será nunha gala con motivo deste Día de Galicia, con Galloso e Aitana. Aquí estamos, todo preparado, como podedes comprobar con estos aplausos do público para festexar unha gala do 25 de xullo como se merece, cunha festa interminable de músicas galegas. Temos lendas da música como Luarna Lubre, como Treixadura, como Toxos e Froles, Cantigas e Agarimos, orquestras que... Como Olympus, a Panoramas mellores das mellores, DJ Quique, DJ Roquiño, Alejandra Pais, temos de todos, mellores artistas aquí. Irmanamentos de grandes cancións galegas hoxe facendo un camiño interminable. Estaremos pendentes. Moitísimas grazas, compañeiros. A estrea do Bamellán foi a principal novidade do Deportivo. Podemos ver ese partido aquí na primeira cale da nosa televisión de Galicia. No seu segundo encontro de pretemporada, os coruñeses elevaron o nivel de dificultade ante o recén descendido Oviedo nun partido no que o internacional gabonés acaparou a meirande parte das ocasións herculinas no primeiro tempo. Na segunda metade, os asturianos gozaron de máis oportunidades, a máis clara esta do exxogador do Arenteiro, Mingo, na que estrelou a pelota no traveseiro, a que respondeu de inmediato Samu, facendo lucirse o meta Carballón. O marcador, sen embargo, non se moveu. E o Celta disputou ante o Sporting o segundo amigable da pretemporada. Logo dunha primeira metade sen demasiadas ocasións, Claudio Giraldez cambiou todo o equipo pro segundo tempo. Un dos que entrou, o capitán Iago Aspas, deu o pase que deixou o González só ante o porteiro Rubén Yáñez, 1-0 no minuto 62. O Celta marcou 3 goles esta pretemporada e 2 deles levaron a asinatura de Hugo González. Nun día tan especial como o 25 de xullo, querémonos deter nun obxecto único no mundo e que hoxe é un dos poucos días que temos a sorte de ver en acción. É o botafumeiro, para uso litúrxico é o máis grande do planeta, mide máis de 1,5 metros, pesa 53 kilos e son precisos 8 tiraboleiros para movelo. Canda hoxe, só 11 días máis o botafumeiro fai acto de presenza no templo, na Catedral de Santiago. Lóxico, o excepcional non precisa repetirse para deixar pegada. Vémonos mañá.